Bueno, moi bons días. Ante todos, benvidos a Vigo, o lugar donde todo é un pouco máis difícil, pero onde todo, cando se consigue, dá moito máis gusto. E, polo tanto, eu quero empezar pedindo un aplauso e un recoñecemento para o noso partido en Vigo, que aguanta, que non retrocede, que é valiente e que é consecuente e que nos representa magníficamente na primeira cidade de Galicia. Por lo tanto, moitísimas gracias a Luisa e a todos os valientes do PP de Vigo. Moitísimas gracias. Bueno, non sei se sabedes, algunha ventaxa ten que ter este cargo, atril, posibilidade de usar papéis. Os conselleiros e as conselleiras tiñan aquí unha pantalla que non se ve desde aí, pero que era eu vexo perfectamente, donde eu lle preguntei a Paula Prado, dice, oye, aí que teñen un guión, non? O van lendo que van dicindo, no, aí o que tiñan era un reloj que contaba hacia atrás. É certo que algúns lle fixeron máis caso que outros, pero non tiñan nada máis que un reloj amenazante. E, polo tanto, con estas explicacións fantásticas que deron, se demostra que teñen un goberno de primeira categoría, porque non era nada fácil, e, polo tanto, eu quero recoñecer todo iso. Vimos aquí a render contas. Podíamos, que tamén, porque aquí hai un traballo de moitísima xente, non só das consellerías, dos conselleiros e conselleiras, tamén dos equipos que teñen detrás, os cargos directivos, os gabinetes, tantísima xente, tantos servidores públicos, que algúns critican injustamente, traballando para que as cousas salgan. De iso tamén hai que presumir, por que non? Pero, sobre todo, hai que explicalo. E render contas. Falaba Luisa da necesidade de coidar o relato, por suposto. Hai que contar o que se fai. Hai que contar o que se fixo para que se entenda o que queremos facer. E nós nos presentamos hai 2 anos ás eleccións, un poquinho máis, con compromisos moi concretos. Decía Valentín que viñera a falar do seu libro. E, efectivamente, aí está. Le dimos moitas voltas a ese libro. Pensámoslo de forma que se poidera entender, que o poidera entender a xente, que o poidéramos entender nós tamén, porque aquele era unha especie, como se di ahora, de... Iba a decir a palabra non é guiaburros, porque é un pouco peyorativa, pero tiña que ser algo que soupéramos que eso é o que hai que facer. Porque eso é o que dixemos que íbamos facer cando pedimos a confianza. E, polo tanto, medimos moito o que había que poñer ali, o valor do compromiso en política. Hai xente que sigue pensando que dá igual o que se diga cando te dedicas a política, cando te dedicas aos cargos públicos, e que a xente cho perdoa todo. E que unha mentira tapa a anterior e prepara a seguinte. E eu non creo neso. E ninguén que traballe con nós debe creer neso. E, polo tanto, eu agradezo moitísimo ese traballo que vamos seguindo e eu lle prometo ao coordinador dese programa electoral e a todo o seu equipo que cando chegue o final de legislatura estará completo e se algo non pudo ser o explicaremos e estará completo porque foi un gran traballo. Moitísimas gracias, Valentín, por todo ese traballo. Queremos seguir cumprindo, en definitiva, nada máis e nada menos. Facer exactamente o que os galegos votaron, o que lle dixemos que íbamos a facer para pedirlle a confianza. En Galicia, cando a xente vota, ten que saber que eso significa que nós imos facer. Significa que o que se prometa hai que executalo despois. Por iso este acto non o podría celebrar ningún outro partido. Por varias razóns, entre outros porque é un acto de partido de goberno. É un partido que sustenta un goberno, primeiro ten un goberno que traballe e despois ten todo o dereito do mundo a que se lle conte o que fixemos co seu apoio.
Non vou a perder o tempo falando da oposición. Xa me gustaría, eu non renuncio, a que en algún momento, lles queda tempo esta legislatura, fagan algo máis do que están facendo. O PSOE ten moi pouco que celebrar, está no de... que nin está na supervivencia, nin siquiera dos de aquí, que o teñen francamente difícil. Está na supervivencia do jefe supremo. Bueno, eles saberán se non vale a pena mollarse por Galicia para quedar ben con alguén que non lle importa nada a Galicia. Teñen moi pouco que celebrar e, por certo, espero que mañán especialmente teñan menos que celebrar que nunca. E mando dende aquí un abrazo a Juanma Moreno, co que falei esta mañán e lle transmitín todo o apoio do Partido Popular de Galicia. O do BNG xa é para facelo mirar. Me estaba enseñando a Pablo un teletipo, van pola hora canaria. Unha hora antes de que empezara este acto, xa estaban criticando este acto. E decían que non lles gustaba que estamos facendo un acto que aínda non empezaran. E, polo tanto, lles digo dúas cousas. Primeiro, non pasa nada, porque veñan aquí a escoitar se todo o que contamos é o que estamos facendo, o que está feito. E segundo, se non se fían, eu reitero outra vez a invitación que lle fixemos a máxima responsable a que di que esas vivendas que non existen, que non se están construindo, que é todo mentira, a colla Consellería de Vivenda e a leve aquí a Navia e que se dé unha volta polo sitio onde estamos facendo máis vivenda de toda Galicia. E a ver se lleva un pouco os contos. Mirade, o non a todo combátese dun xeito moi siselo, cun sí rotundo. E sí é unha palabra que ten dúas letras nada máis, e por darese algunha interpretación, sí de sentidiño e i de impulso. E eu que imos seguir facendo. E xa digo, non renuncio a que acaben entendendo eso. Se non entenden, pois será problema deles. Eu teño claro, o meu goberno ten claro, o Partido Popular de Galicia ten claro que nós temos que seguir cumplindo. Cumprindo medidas que non me vou estender, creo que as explicaron nese tempo tan limitado os conselleiros e as conselleiras, e sobre todo o que hai que facer é palpalas, ver que son certas, axudarnos tamén, porque por suposto que non todo se fai ben, ni moitísimo menos, axudarnos, e para iso tamén está este partido, a decir, hai que ir por aquí, os alcaldes, alcaldesas, os que estades na oposición, a xente de base, que é a máis importante, o que se facer é orientarnos, e ser os oídos e os transmisores do que a xente quere e espera de nós. Sería unha desgracia que dixeran total non van a facer nada, non vale a pena dicirlles nada, porque total que máis dá. Eso xa queda para outros, que hai tempo que están sobrevivindo. Eu quero que cumplamos. E para cumplir hai que escoitar, e en esos sodes moi importantes. Temos máis do 85%, 85-87% do programa ou xa cumprido, porque xa levamos máis de 2 anos, ou en marcha cara a cumprirse, sen unha dúbida. Nos queda todavía un reto importante, que é ese 15% que hai que poñer en marcha. Como decía antes, o que non se poida facer, porque con 4 anos hai cousas, o mundo dá moitas voltas, pasa moitas cousas, o que non hai que explicar, sen ninguna dúbida, por que non se pudo facer e cales son as alternativas. Moitas cousas que están feitas, prometemos, o decía Román agora, que a universidade iba a ser gratuita en Galicia para a xente que se esforzara, a xente que estudiara. Dixeron desde o primeiro momento, iso é unha promesa que non pensan cumplir. Eu non sei canto tempo tardamos despois das eleccións. A semana seguinte estábamos cumprindo eso e Galicia, a día de hoxe, é a única comunidade onde se pode estudiar gratuitamente dende a educación infantil ata a universidade. Estamos facendo moitísimas cousas nun área especialmente difícil, que efectivamente ten unha parte moi importante do orzamento da Xunta, como non podía ser menos, a sanidade pública. A sanidade do día a día, a máis cercana e a máis difícil que a sanidade primaria e despois a sanidade especializada, donde todo o mundo sabe en Galicia que cando ten un problema de saúde de verdade vai estar atendido sen ninguna dúbida. E hai que seguir avanzando por camiños difíciles e camiños custosos desde todos os puntos de vista. Pero os cribados que estamos facendo, as campañas de vacinación, os avances en protonterapia son irrenunciables. Igual que os avances en vivenda. E contas non son contos. Dixemos 4.000 vivendas en unha legislatura que dura 4 anos. E a día de hoxe
están todas en marcha. Eu agardo que a inmensa maioría, a parte dos problemas que sempre teñen as obras de envergadura e a construción, a inmensa maioría podan ser fogares para 4.000 familias, para 4.000 persoas, para 4.000 galegos que esperaban eso antes de que remate a legislatura. Igual que o plan de choque da dependencia, igual que tantísimas cosas. A Galicia do non vai decir que todo isto non existe. Bueno, ala eles. Pensan que a xente emparva, pensan que a xente non comproba, pensan que a xente non analiza. Nós imos seguir, como vos decía, dicindo que sí sempre, e imos seguir crecendo. E para crecer hai que ser exixentes, moi exixentes. Decía Corgos que as reunións do Consello de Xunta son segredas, para acto seguido contar o que falábamos, non. Pero, bueno, eu creo que eso que contou non foi ningún segredo. Todo o mundo, e se é un segredo a voces. Claro que somos moi exixentes. Claro que eu son moi exixente porque teño que selo, porque me corresponde facelo. Claro que moitas veces me dou conta que o mellor había que pararse un pouco no que conseguimos e máis no que está por conseguir. Pero eu sei que este grupo de homes e mulleres que lle saca moito tempo a súa vida persoal, a súa familia, a todo, teñen claro que isto é unha obriga diaria, que hai que traballar moitísimo, non só eles e elas, sino motivar os equipos, cumprir. E por iso volvo a decir que cumpriremos e que estou moi orgulloso cada día máis das persoas que me acompañan todos os días. Moitísimas gracias a todos. Remato xa, porque eu creo que está todo dito. Toca poñernos deberes, sí, hasta o último día. Galicia non pode deterse, por lo tanto, nós que somos responsables de cousas moi importantes que hai que facer en Galicia, que hai que coidar, que hai que manter, que hai que conseguir, tampouco podemos pararnos. Está moi ben ir de primeiros, e creo sinceramente que imos de primeiros. Está ben ter traballado tanto a toda agora, pero o importante é traballar moitísimo máis a partir de agora. A min que me gusta o ciclismo, como sabedes moitos, eu diría que estamos a punto de chegar ás etapas de alta montaña. O do sprint o mellor queda po final. O gallá non faga falta sprintar. Pero ahora chegan as etapas de alta montaña. O máis difícil, como se tivera sido fácil o que fixemos a toda agora. Pero ahora chegan cousas moi difíciles. E, polo tanto, as afrontaremos como as afrontamos a toda agora, que é un modo moi sinxelo. Que os que nunca fan nada, os que sempre están con proclamas, inventando problemas, non entenden que seguir traballando con normalidade e con estabilidade. Pedalear. Porque se vas en bicicleta e non pedaleas, todo o mundo sabe o que pasa. E se pedaleas demais, querendo quedar ben non se sabe con quen, e olvidándote de cal é o obxectivo final, pois o mellor o que faz é quedarte sin forzas e tens que baixar da bicicleta. E nós non queremos nada diso. Temos claros cales son as etapas e temos claras cales son os obxectivos. E as etapas están por diante, chegan as eleccións municipais. E eu quero decir que toda a axuda, toda a comprensión, toda a colaboración que estamos tendo dos nosos alcaldes e alcaldesas, dos nosos grupos de oposición, o devolveremos ahora para que teñan os mellores resultados electorais. Que non lles quepa ningunha dúbida a ningún deles. E cando teñamos as alegrías que sei que imos ter nas eleccións municipais, que por resumilas é manter todo o que temos e conseguir moitas cousas que non hai moito tempo parecían imposibles de conseguir, seguiremos traballando para as seguintes etapas. E as seguintes etapas poden ser as eleccións xerais, cando o gobernante máis egoísta que tuvo nunca España decida que lle convén persoalmente darlle o botón, o que nos ten é que coller preparados. E eu vos digo unha cousa, é unha tarefa colectiva, unha tarefa nacional, onde o que pase mañán en Andalucía vai ser moi importante. Pero máis importante que todo iso é que aqueles que nunca fallamos, sigamos sin fallar. E eu pido que dende aquí traballemos para darlle o mellor resultado histórico a Alberto Núñez Feijóo cando se presente ás eleccións dende o seu partido, dende o Partido de Galicia. E dentro dun ano,
cando teñamos que falar do que fixemos, no que temos por diante, empezaremos a pedir apoios para o que temos por diante en Galicia. Pero vayamos etapa por etapa. E iso quere decir seguir traballando, seguir cumprindo e seguir gobernando. Galicia goberna, non é un eslogan calquera. Hai que tomarlo con moita seriedade. Se non é certo, non se pode poñer. E, polo tanto, se nos comparecemos todos ao goberno de Galicia, detrás dunhas letras que poñen Galicia goberna, pois é o que hai que facer. Hai que gobernar, hai que seguir investigando, innovando, pensando que a xente quere ter o seu futuro cada día máis claro, que aproveitemos as oportunidades, que salgamos ao mundo, que o mundo é moi grande e que lle digamos a todo ese mundo que vale a pena vir a traballar, a investir en Galicia, que non hai que asustar, como fan os da oposición, a todo o mundo, dicindo que isto é un desastre, que non veñan aquí, que en canto veñan aquí van a promover unha plataforma para que se aburran e se teñan que ir. Non, todo o contrario. Nos temos que ser rigurosos, exixentes, pedir que se cumpla, pero a xente que cumpla temos que abrirlle os brazos de Galicia, ser acolledores, igual que estamos acollendo a tanta xente descendentes desas persoas que tiveron que sair de Galicia hai moitos anos, cando aquí non había nada, e agora a Galicia que medrou, a Galicia que cambiou, a Galicia que ten posibilidades, a toda esa xente ten que decirlle que veñan aquí a traballar, porque é unha cuestión de xustiza e porque os necesitamos. Eso tamén temos que facelo, para seguir funcionando, para seguir sendo esa Galicia calidade que recuperamos hai moi pouco tempo. Era un lema que funcionou moi ben durante moitos anos e, ás veces, inexplicablemente, as cousas que funcionan ben, e isto teño contado moitas veces, alguén decide que hai que arrinconadas. E, ainda así arrinconadas, estaban ali expresando o mellor que somos. E agora que volve con toda a potencia, eso ten que ser un paraugas dunha convicción e dunha creencia, que é que aquí sabemos facer as cousas mellor que o que mellor as sabe facer. Que nin vamos de soberbios, pero tampouco hai que ir de tímidos sin necesidade. Galicia é moi grande. Galicia ten unha potencia enorme. Galicia ten unha estabilidade e unha maneira de facer as cousas que cada vez está suscitando máis atención para ben. E como eso é bo, como eso nos convén, como eso nos ten que facer sentirnos especialmente orgullosos, pensemos no moito que temos andado, pero de verdade, pensemos sobre todo no moito que queda por andar. Por lo tanto, moitísimas gracias por estar aquí nesta rendición de contas que creo que había que facer. Moitísimas gracias ao meu goberno, ao meu partido, o Partido Provincial de Pontevedra que hoxe nos acolle, o Partido Popular de Vigo e a todos os que estades ali dando alento. Son optimista para o que ten que vir se seguimos traballando como a toda agora. Ilusión e responsabilidade non nos vai faltar. Por lo tanto, adiante e a seguir conseguindo moitísimas metas. Moitísimas gracias e a seguir traballando. Moitísimas gracias. E ora lle pido ao meu goberno que suba aquí conmigo a recoller o recoñecemento do traballo que fixeron. Vamos alá.